Sí, obrigado, sí, no Páselo, sí, sí, sí. Bueno, pois pues, ximos eh, coa primeira desas eh, historias e a primeira tamén que sai nese corto que é a de la pescadería de mi barrio de Chema e de Bea sí. Contame eh, como xurdiu esta, esta iniciativa vosa Pois pues, a iniciativa xurdiu antes de que existira a pescadería de mi barrio Sempre fomos grandes consumidores de peixe E non topamos un intre de, de chegar ao mercado tradicional ah, Porque vos estades nun mercado tradicional Estamos indo no mercado en de Vigo. Teixe, no barrio de Teixe en Vigo, efectivamente E que, cando montamos xe o negocio, temos que chegar a xente de alguna maneira. Eh, e nos interpretamos a Facebook como unha venta, unha venta, unha fiestra xigante aberto ao público. E de, me escoitelle dicir a Bea, en ese que, e nese corto di, que queredes levarlle o mercado a casa a xente, non? Efectivamente, si, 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 ese tal cual. Eh, pues é eh, unha ventana enorme na que te ve todo o mundo e eh, tens que facer algo tamén para ser interesante, obviamente. Claro. Bueno, ademais, eh, Chema e eh, Bea, sobre todo Chema, é eh, dos que se ve que disfruta facendo selfies, sí. oye, teñen eh, seccións <laughs> moi curiosas ¿no? en Facebook, te primeiro tens un mostrador diario, por exemplo, ¿no? de sí. todo o que te des. Traballamos con varios formatos de, de vídeos ¿no? <laughs> Temos o mostrador diario No, no cal sempre amosamos o noso produto Sempre en clave de humor Despois temos o apadrín, que lle chamamos tamén. Si, apadrín, é moi bo, porque eh, hai unha imaxe del cun, eh, sí. creo que un bocabante, non? Un gigante, eh, si. Sí. Pero tremendo, cun tamaño descomunal, e eh, busca padriño, non? Si, sí, apadrín a un bocabante. <laughs> en vez de dicir, mira que bolo bocabante máis grande, pois pues, <laughs> lle demos a volta e fixémoslo así un poquinho gracioso. Despois tamén tedes, eh, se sección inbox, inbox. O inboxing, no? si, sí, o unboxing. inboxing. Que está moi de moda agora mesmo en redes sociais, facer o unboxing, que... Te compras un móvil, o sacas da caixa, mira que chulo sí. é, non sei que, non sei cantos, nos damos e a volta. Non somos a empresa, e facemos o inboxing, metemos o produto dentro da caixa e o enviamos unha persona. É sempre en clave do humor. E a vos Facebook, en, en que vos achou de un novo negocio? Subiron as vendas? Si, sí, subiron as vendas o, o doble, sobre todo de que cambiamos este formato de vídeo, que famos, facemos estes vídeos mm -hmm. simpáticos si empático, sí. Bueno, eh falábamos de que con Marcos, eh de que Facebook e axuda a crear comunidades e iso precisamente é eh, o que aconteceu, no